chega o momento de falar en clave social. E hoxe imos falar dun tema que non é seguro o suficientemente coñecido e nos parece o suficientemente importante. Iba a decir grave. Grave, bueno, non grave no sentido de unha cousa mala, pero sí que se o descuidamos, pois os beneficiarios da actividade da entidade co que os imos falar, pois lóxicamente se ven perxudicados. Falamos de nenos que necesitan familias de acollida. É unha situación, a Asociación Galega de Familias de Acollida, a Cougo, que dende que se fundou hai uns anos, pois aquí en Culleredo, pois se leva feito moitos actos, e sobre todo para divulgar entre a poboación a necesidade de acollida, de atopar familias para que acollan a nenos e nenas, sobre todo os máis cativiños. Evidentemente, ter unha familia, ter persoas de apoio de un xeito continuado é fundamental, sobre todo nos primeiros anos do desenvolvemento de as persoas. Hoxe falamos con Carmen Dourado, que é a directora de Acougo, que, por certo, acaban de facer esta mesma semana unha xuntanza, o que chaman eles xuntanzas en familia, foi no Centro Virginia Blanco de Fonteculler. Nos vai falar de importantes proxectos dun tema que, como digo, é digo grave en ese sentido de importante, un tema que ao mellor non nos damos conta da necesidade que hai de que estes nenos pois dispoñan de familias que os acollan. Carmen, que tal? Moi bo día. Bo día, que tal? Encantada de estar aquí, gracias por convidarnos. O tema é importante. A xente debería coñecer máis a problemática destes nenos e nenas que necesitan unha familia que lles acolla. Falamos antes de empezar a entrevista, por eso decía eu que o tema é grave nese sentido. É importante, é algo fundamental que non sei eu se a sociedade plenamente consciente da situación na que quedan pois tantos nenos e nenas, no? Que queda desapercibido non debería ser. Bueno, pola experiencia que temos, é ben certo que o acollemento familiar, pero sobre todo a situación de centos e centos e centos de nenos e nenas da nosa contorna que non poden vivir coas súas familias de orixe por moitos motivos, é moi descoñecida esta realidade, é moi descoñecido para a xente en xeral que isto este a pasar, non? E a pouca xente que coñece un pouco e así, pois tampouco é un coñecemento que se axuste á realidade. Moitas veces nos facemos, bueno, sí, sabemos que hai nenos e nenas que non poden estar coas súas familias, algúns están en centros e tal, bueno, pero como, digamos, como o ambiente, bueno, non pasa nada, é dicir, están nos centros ou porque fixeron algo, ou xa están ali e xa están atendidos, non nos facemos preguntas que en xeral, é verdade que moitas familias acolledoras sí que profundizan máis e chegan ao acollemento familiar porque o coñecer esta realidade, pois algo lles move a abrir pois o seu corazón, non, e a súa mente e as súas portas, non, da súa casa, do seu fogar. Entón, é verdade que algunha xente lle chega, pero en xeral non coñecemos o acollerar, non coñecemos as necesidades destes nenos enísimos, como falamos antes, non? Por iso me asino que a Cougo fai tantas xuntanzas, esas xuntanzas en familia. E iba desto, non? Esa xuntanza que fixestes hai uns días aquí en Virginia Blanco, creo que foron unhas cuantas familias que bueno, se concentraban, non, no centro de Fonteculler. Como foi esa xuntanza? Pois mira, esta xuntanza que penso que foi unha charla café, nós temos dentro das actividades que facemos en Acougo, temos actividades dirixidas a difundir, a sensibilizar, a falar sobre o acollemento familiar, a falar sobre o sistema de protección de infancia, a que a xente, a sociedade coñeza esta realidade, e despois temos outras actividades dirixidas a acompañar as familias acolledoras, tanto en extensa como en allea. Vale? As nosas familias, as que están asociadas ou as que nos coñecen, pois, lóxicamente, teñen unhas vivencias que moitas veces son moi diferentes, pero tamén teñen unhas que lles axuda moitísimo compartilas, non? O que comúnmente coñecemos como facer tribu, non? Eu recoñézote no que estás pasando porque eu xa me vin ou me vou ver nesa situación e nos axudamos mutuamente, non? A min funcioname isto, a min o outro, e nós, dende a Cougo, facemos este tipo de xuntanzas coas familias acolledoras, non?
Estas xuntanzas ás veces tamén están abertas a persoas que queiran achegarse un pouco a coñecer máis de fondo e que irán preguntarlle ás familias acolledoras como é eso de acoller, non? Pero despois temos outro tipo de charlas que tamén faremos en Culleredo en breve, en canto concretemos unha data, para poder facer esta labor que fai a Cougo, que é esa difusión, esa sensibilización, ese coñecemento que queremos exportar para que a sociedade en xeral, a veciñanza, coñeza isto e que cada quen, na súa situación, na súa circunstancia, poida ver de que xeito pode contribuir a que isto mellore, a que a vida dos nenos e nenas do sistema de protección mellore. Unhas persoas vai a ser pois o gallá acollendo e outras pois axudando a difundir, axudando a que chegue a outras persoas, porque o descoñecemento é tan grande que precisamos persoas que fagan esta labor con nós. Coñecer o que pasa e poder transmitilo fai que outras persoas o mellor poidan acoller, entendes? E iso é super importante, porque a realidade é que para que os nenos e nenas teñan cubertas as súas necesidades e os seus dereitos fundamentais, ademais, precisamos familias, precisamos persoas dispostas a botarlles unha man para que o seu presente e o seu futuro cambie para mellor, non? Isto é como algo que cando o decimos cae de caixón, digámoslo así, pero ata que chegamos a esa conclusión, se non o coñecemos, pois as cousas quedaron sin facer e temos centos e centos de nenos e nenas medrando en centros sin que ninguén sepa o que lles está a acontecer, non? Evidentemente é un tema, como decías, no que hai moito descoñecemento, e un tema ademais no que hai nenos e nenas implicados e eso pois como que nos debería poñer en alerta, non? Normalmente, antes falabas, tamén entramos, non, un poquinho en explicar así brevemente a xente para ponelos en situación, falabas antes de familia extensa, familia allea, pero que é unha familia acolledora? Como pode axudar a un neno ou unha nena unha familia acolledora, Carmen? Unha familia acolledora, e xa non vamos a entrar no formato de familia, vale? Vamos a abrir a nosa mentalidade e estamos no 2026, o formato de familia xa non é como era anteriormente. O formato de familia é moi amplio, que ninguén diga, eu si vivo sola ou só un home, ou coa miña filla ou coa miña nai, pois non somos unha familia en teoría pois tradicional, non? Entón, a mellor a nós pois non podemos ser familia acolledora. Por favor, que a xente sepa que isto non é así. A familia referímonos sempre, familia acolledora referímonos sempre ao núcleo familiar, vale? As persoas que conviven nunha casa, que teñen un proxecto de familia e que din, bueno, pois mira, nós como podemos abrir as portas do noso fogar? Pois o tipo de familia que pode estar disposta a isto é un tipo de familia que lle preocupan as necesidades dos nenos e das nenas, que lles preocupa que o seu presente, é dicir, que teñan cubertas todas as súas necesidades socioemocionais, afectivas, médicas, o sea, todas as súas necesidades cubertas, como os nenos e nenas que conviven coa súa familia de orixe sin ter este problema, non? Entón, se somos capaces de chegar a esa conclusión e de abrir a nosa mente e de abrir as portas do noso fogar, esas persoas a priori xa son persoas que poden ser familias acolledoras. Despois hai que pasar un proceso, vale, de idoneidade, digámoslo así, no que hai que valorar pois as habilidades e a situación de esa familia, se pode efectivamente facerse cargo dunha crianza ou non, vale? E isto a Xunta de Galicia, xunto cos equipos técnicos das entidades que traballamos no acollemento familiar, por exemplo, no caso de Acougo, para os nosos programas de acollemento familiar, os nosos equipos técnicos serían os que farían estas valoracións, vale? Pero sempre co coñecemento e co
coa idoneidade que ten que dar a administración pública a través dos seus equipos técnicos de menores que se chama, vale? Entón, as persoas que poidan estar interesadas en pasar este proceso non teñen máis que poñerse en contacto con nós e lles facilitaremos toda a información necesaria. Entón, non sei se con isto estou contestando a túa pregunta ou voume por outros No, lugares, porque toda a información veces... está ben, toda a información está ben, ao contrario, porque o que quería primeiro é deixar claro á xente un pouco en que consiste, non? Moita xente dirá, "Eso que é como unha adopción", e non ten nada que ver, evidentemente. A mí o que me costaba era precisamente poñer en claro os conceptos. Non ten nada que ver ou sí ten que ver. Realmente a adopción e o acollemento ten máis similitudes que diferencias, vale? Porque, aínda que nos explote a cabeza escoitando isto, porque levamos 30 anos co funcionamento do sistema de protección de infancia en Galicia, e sempre escoitamos que o acollemento e a adopción son distintas, tal, bueno, e que non teñen nada que ver e isto. Pero a realidade é que o acollemento familiar, a adopción e o acollemento residencial son recursos e medidas que ten a administración para atender os nenos e as nenas que están en desamparo ou en grave risco, non? E que non poden estar coas súas familias. Entón, os nenos e as nenas que están no sistema de protección son os mesmos. O que pasa que a súa realidade, a súa necesidade concreta pode pasar por ter que estar en acollemento familiar, en rara ocasión, pero que existen esas ocasións, debería estar en acollemento familiar, en acollemento residencial, e algúns nenos ou nenas do sistema de protección efectivamente o que necesitan é que alguén os adopte, porque a súa situación xurídica efectivamente hai unha diferencia xurídica en canto ao acollemento e a adopción, porque pasarían a ser, a través da adopción, fillos e fillas legalmente como se fosen fillos e fillas biolóxicos da familia adoptiva. Vale? Xurídicamente cambian os apelidos e hai unha filiación completa, digamos. Isto non pasa no acollemento familiar en canto a situación legal, pero, ollo, é importante que entendamos que a situación emocional, socioemocional, os nenos e as nenas, para que o entendamos ben, non saben se están en acollemento familiar ou en adopción. Saben que están nunha familia que non é a súa de orixe, a súa biolóxica, ou deberían sabelo para a propia construcción da súa identidade, pero o que lles é importante para eles e para elas é o vínculo que teñen con esa familia. O vínculo, que esas persoas para elas sexan a súa familia, o sentido de pertenza. Entón, eles non diferencian cando un neno ou unha nena chega ao sistema de protección e buscamos unha familia acolledora, chega, imagínate, pois con 3 meses a unha familia acolledora. Esa familia acolledora, para ese neno ou para esa nena, é a súa familia. O tempo que pase nesa familia, e canto máis tempo pase, máis vinculación hai, máis sentido de pertenza hai, para ele ou para ela non existe a diferencia de estes son os meus pais de orixe, son os meus pais acolledores ou son os meus pais adoptivos. Entendemos esta circunstancia? Logo, é importante que sexamos quen as persoas adultas, tanto os equipos técnicos como as familias acolledoras ou as familias adoptivas ou os equipos, as persoas que estamos ao redor destes nenos e nenas, entendamos que o que precisa cada neno e cada nena. E se hai que cambiar de medida, que repercuta o mínimo posible na súa situación, na súa realidade. É dicir, se ten que cambiar de familia polas circunstancias que sexan, o mellor a familia non se pode facer cargo porque se chegou o acollemento familiar para ser familia acolledora de urxencia en breve tempo e despois non poden continuar co acollemento e efectivamente hai que cambiar a ese neno ou a esa nena a unha familia ou ben de acollemento permanente ou ben de adopción aberta ou efectivamente o mellor hai que cambiar de familia, pero que repercuta o mínimo posible, é dicir,
fagamos unhas transicións como corresponde, co tempo que precise este neno, que siga habendo, que sigan conservando eses vínculos, que sigan tendo contacto estes nenos e estas nenas coas persoas que foron a súa familia e foron importantísimas para elas ou para eles nun momento determinado. O mantemento de vínculos é importantísimo. Entón, fagamos estas transicións, se hai que facelas, o mellor posible. E ademais temos ferramentas para podelo facer. Vale, entón, hai que cambiar esta concepción e adaptarnos as persoas adultas ás necesidades dos cativos, e non ao revés. Porque os nenos e as nenas, durante moito tempo, se pensou, bueno, adáptanse a todo, enseguida se acostumbran, non fai falta que andemos con... E isto sabemos que hai evidencia científica de que marcan por completo a súa vida, a súa existencia e a súa adultez. Incluso chega a haber persoas adultas que pasaron por estes traumas gravísimos na súa infancia que son incapaces de manter unha vida adulta funcional. Logo, si isto xa o sabemos, actuemos en consecuencia e evitemos na medida do posible que isto suceda. Porque son vidas de persoas. Entón, aí hai moitísima importancia en como facemos as cousas, en como as comunicamos e a quen poñemos no centro. E na nosa sociedade temos que poñer os nenos e as nenas do sistema de protección no centro. Falábamos antes de empezar a entrevista precisamente de que estamos a falar de nenos e nenas en moitos casos moi pequenos, moi cativos, e da importancia que ten tratar o tema con moitísima delicadeza. Falamos tamén con Carmen antes de comenzar a conversa precisamente dun proxecto que están dentro da plataforma Acogedoras a nivel nacional, un proxecto importantísimo para evitar e sacar os nenos e nenas os máis cativiños sobre todo dos centros e que estean con familias, non? Fálanos un poquinho dese proxecto, do xeito máis esquemático para que a xente se faga unha idea clara, Carmen, de en que consiste este proxecto, que necesita precisamente de que a xente, as posibles e potenciais familias que podan querer participar, pero que saiban que existe e que saiban que existe a problemática, non? Bueno, pois este proxecto ven a dar un xiro a situación tal e como a vivimos agora mesmo, non? Do que falábamos antes, un muro infranqueable entre acollemento e adopción, como temos integrado o que significa cada cousa, non? E é un pouco desmontar isto en base ao que acabo de explicar, en base a que vamos a poñer no centro, no foco, aos nenos e as nenas, sobre todo estes máis pequeniños, non? Este proxecto vai traballar dunha maneira distinta ao que se ven facendo a toda agora. Se vai traballar coas familias, que lles vamos a chamar familias protectoras ou familias acolledoras, e vamos a traballar moi vinculadamente coa familia de orixe, vale? Vamos a traballar moito con ambas familias para, primeiro e antes de nada, buscar a posibilidade de que retornen coa súa familia biolóxica. E vai haber un traballo de acompañamento constante por parte dos nosos equipos técnicos. Si isto é posible, fenomenal, porque estes nenos e estas nenas, si retornan, será un grandísimo éxito se o fan, lóxicamente, nas condicións que deben ser. Pero si isto non sucede e necesitamos darles a estabilidade o antes posible, este acollemento, esta protección, vai quedar na mesma familia que iniciou. É dicir, se decida pasar a adopción aberta ou acollemento permanente, vai quedar na mesma familia. Non vai a ir a outro listado de familias adoptivas ou a outro, non. Vai quedar en esa familia e vai a seguir mantendo vínculo e contacto coa súa familia de orixe. É dicir, se vai a decidir, efectivamente, se non pode retornar, non vai a retornar, pero vai a manter o vínculo e o contacto coa súa familia de orixe. E ese contacto e ese vínculo o vamos a manter dun xeito que sexa reparador para esa crianza e que sexa integrador para que a súa identidade, vale, sexa sólida. É dicir, vivir con certa normalidade que ten dúas familias. Ten a súa familia de orixe
na que naceu, pero na que non se pode estar criando, e ten a súa familia acolledora ou adoptiva, en adopción aberta, por suposto, que o está coidando e que o está guardando na súa casa, ¿no? Entón, isto para as crianzas parece unha tontería, pero é un factor importantísimo para preservar o seu estado psicoemocional a futuro, non? Entón, este é un pouco o formato deste novo proxecto, e que ademais animamos a xente a que o coñeza, porque ademais necesitamos 12 persoas, 12 familias na provincia da Coruña e na provincia de Pontevedra, que é onde se vai implementar este proxecto piloto, para que estén dispostas a abrir a súa mente, o seu corazón e as portas do seu fogar, non? Bueno, e en Acougo encantadísimas de que a xente nos contacte para informarse, para saber máis, incluso algunhas persoas que digan, ostra, pois acórdome pois de fulanita ou de menganito ou de alguén que o mellor isto, pois sí que lle gustaría coñecer este proxecto, este programa, e ao mellor estaría disposto. É dicir, se non o queremos para nós ou nos vemos alonxados deste ofrecemento, se sabemos de alguén que podería ser que lle interesara, non deixemos de comunicalo. Precisamos desta axuda, desta implicación, porque lembremos unha cosa moi, moi importante. Os nenos e nenas que están no sistema de protección son unha responsabilidade pública. Todas as administracións e todas as persoas, de algún xeito, somos responsables e corresponsables de intentar sacalos adiante. Entón, isto é moi importante. E é verdade que non todo o mundo vale para acoller, isto é unha realidade. Non todas as persoas valemos para acoller, pero todas as persoas podemos facer algo. Ti estás deixándonos o teu espacio na radio para comunicar isto. Outra persoa facilitará no padrón municipal que se empadrone unha crianza que está en acollemento familiar sin facer preguntas que non debe facer diante do rapaz ou da rapaza para non facelo sentir mal, ou para axudar a familia acolledora nun momento determinado. Cada quen no seu posto, na súa situación, pode botar unha man para facilitarlle a vida a que non a ten tan doada. Isto é un pouco o que queremos trasladar, non? E que falamos ademais de nenos moi pequeniños, e ese descoñecemento, xa rematamos, non? Pero ese descoñecemento de que falabas ti, que motiva que asociacións como a vos teñades moito que traballar, non? Pero ese descoñecemento fai que, por exemplo, eu non sabía que hai moitos nenos e nenas moi cativiños, e que o objetivo é sacalos precisamente dos centros, porque non deben estar nos centros, non porque os profesionais non lles queran atender, senón porque non deben estar ali. E esa é a responsabilidade, coñecer esa situación é a responsabilidade que ten a sociedade, porque é unha responsabilidade, é unha obriga, diría eu, non? Efectivamente, é unha responsabilidade e unha obriga, e ademais unha obriga que está recollida por lei, e por lei os nenos e nenas menores de 3 anos non poden estar en centros, e en Galicia temos ao redor de 50 nenos e nenas menores de 3 que está prohibido que estén en centros. Logo, temos unha responsabilidade moi grande. É verdade, as administracións teñen unha responsabilidade moi grande e a responsabilidade maior, non? Pero a sociedade tamén. Temos unha responsabilidade e darlle as costas, pois ao final é pois empobrecer moitísimo a todos os niveis ao noso pobo, a nosa comunidade autónoma, a nosa identidade como veciños e veciñas, non? Eu penso que é algo que a xente ten que saber, e que isto, o coñecemento cambia as cousas. Do que non se sabe, non se fala. E do que non se fala, sobre do que non se fala, non se actúa. Logo vamos a coñecer, vamos a falar e vamos a actuar. E vamos a buscar as mellores condicións para estes nenos e nenas. E Carmen, como contactamos con vos? Como se pode enterar a xente, xa independentemente de ir tamén, non, as actividades que organizades para informarse, pero como poden colaborar ou enterarse do vosso traballo se están interesadas? Pois mira, nas nosas redes sociais ou na nosa web acougo.gal temos a web a disposición, aí temos os nosos contactos, teléfono, mails, e logo en redes sociais, en Instagram, Facebook,
LinkedIn, o sea, estamos en todo canto podemos estar, estamos para dar a coñecer e para difundir, para que a xente teña facilidade de chegar a nós, que a xente que se anime e que pregunte. Eso non significa que se estén comprometendo xa a abrir as portas da súa casa. Eu entendo que eso dá medo, pero o informarse non compromete a nada e fai moita falta que a xente coñeza esta realidade. Entón, convidámolos a visitar as nosas redes, a nosa web, a poñerse en contacto con nós por teléfono, por email, pola calde que consideren. Estamos abertísimas a escoitar e acompañar. E despois tamén para este programa que acabamos de contar, pois na página web de acogedoras.org, que é unha página que está en castelán porque é unha página nacional, digámoslo así, pois tamén teñen a información deste programa que acabo de comentar. Pois evidentemente un tema importante que do que debemos ser conscientes, como decía Carmen Dourado, para actuar, non só para coñecelo, senón para actuar, tomar decisión. Estamos a falar de criaturas moi cativiñas que necesitan, pois, es unha familia e necesitan poder desenvolverse con normalidade para a súa vida futura. Carmen Dourado, directora da COGO, moitas grazas. Tendes a esta ventana, iba a decir a porta, máis que unha ventana, unha ventana, un escaparate aquí en Radio Culleredo para, pois, na medida das nosas posibilidades, que chega a mensaxe o máis lonxe posible. Moitísimas gracias, de verdade que un placer e moi agradecidas por darnos este espacio. Mil gracias. Gracias a vos, un saúdo. Un saudiño, adiós.